Podo chamarlle nación, terra, paisaxe humana, xen oculto. Mesmo podo montar un nome, un concepto que se me ocorra. Pero falo, ben sabes, dese fío que me fai próxima a ti. Xunguida, diría. Tamén o por iso do non sei que se procura na ecuación pendente. E así, só forma de grafema simbolizas incógnita e unión, nación e marxe. Así quero a espiral continua, sinuosa, delicada e interminable, ou rosa dos ventos sen norte obrigado. Xela Arias, cun gravado de Enrique Lázara.